300 participantes daránse cita na proba de 3 horas de resistencia de BTT, que se celebrará en Noia o domingo día 22 de xaneiro. O circuito de 5 km desprázase este ano ata a zona da Barquiña e os inscritos poderán participar de xeito individual ou por parellas. Será o vindeiro día 22 de xaneiro. Esta vez a ubicación vai estar un pouco modificada e en vez de facela no polígono industrial, vaise facer na Barquiña, por razóns alleas tanto ao clube como ao propio concello que tuvemos que cambiar a ubicación deste ano. O circuito ten un percorrido de aproximadamente 5 km e a proba dará comezo ás 10 da mañán. Vai haber un máximo de 300 participantes, 300 deportistas que podan participar nesta proba e podeno facer tanto de forma individual como por parellas. Quedounos un circuito bastante bonito, rápido, só ten 110 metros de desnivel acumulado por volta e penso que pode ser por agrado de todos os participantes. Esperemos ter unha participación rondando os 300 participantes, que todos poidan disfrutar deste circuito, que nos respeten un pouquiño o tempo. Dende a Federación Galega quixeron agradecer a implicación do Club Ciclista Toxo e o Concello de Noia por organizar eventos deste tipo que levan o interese polo ciclismo ao máximo nivel. Falar de Noia a nivel de ciclismo é falar a parte de clubes como que temos aquí representado o Club Ciclista Toxo, que tamén unha proba que se rescatou o ano pasado de estrada coa Peña con Noela. É unha proba que se fixo cunha altísima nivel organizativo, onde a xente quedou encantada, moi encantada, o sea, como un novo sabor de boca, e este ano creo que se vai a repetir esa proba, non? E vai a seguir a máis. Tuvemos tamén varias etapas da Volta Ciclista a Galicia, Noia, e creo que falar de Noia é falar de deporte, e sobre todo falar de deporte en Noia é falar de ciclismo. Os interesados en inscribirse xa poden facelo a través da web da Federación Galega de Ciclismo. A cota será de balde para júnior e cadete e de 15 € para o resto de categorías.